Moitos falan de deforestación, da extinción de animais, do calentamento global e dun montón de términos sobre natureza que moitos descoñecemos. Falan de reciclar, de aforrar auga, de emitir menos CO2 e intentan concienciarnos para que cuidemos un planeta que cada vez está máis exposto aos malos tratos que nós mesmos lle infligimos. Pero quen protexe as pequenas aldeas cada vez máis deshabitadas? Quen protexe un medio de vida condenado a morrer? Quen axuda aos poucos vellos e os escasos xóvenes que se resisten a abandonar as súas terras? Nacín e vivo en Barcelona, e aquí está o meu fogar, xa que os meus pais víronse na obligación de emigrar, como tantos e tantos galegos, ao longo da triste historia dunha terra castigada polo esquecemento. Adoro a natureza e preocúpame moitísimo a herencia que lle poidamos deixar aos nosos fillos. Pero por enriba de todo, preocúpame os meus avós e todas as familias que quedaron en Cervantes e o Caurel perseguir cun modo de vida que nada ten que envidiar a das grandes urbes. E que me iba a decir en min que aqueles vellos que resisten as duras inclemencias dos crudos invernos, os calurosos braus e os días interminables de choiva e vento, que me iba a decir que eles íbanme enseñar un novo significado para a palabra expropiar? O ecoloxismo está de moda. Agora todo é reciclar, porque hasta hoxe abusamos duns recursos que non eran ilimitados e pásannos factura. E chega xente de universidades, de escolas urbanas, as mismas que eu pisei, e deciden dictaminar como han de actuar a partir de agora e presempre unhas persoas que viviron por e para as terras que heredaron, deronlles de comer e son o fruto do seu traballo. Rapaces e rapazas que saben a teoría á perfección, pero que poñen tela de xuicio se coñecen cando é a mellor época para plantar patacas, cales terras son mellores para os repolos, ou se algunha vez invertiron un solo día dos moitos que habrán estudiado nos libros a convivir con esas persoas da labranza galega que levan as súas mans cheas de callos. E son eles, xunto con activistas por ecoloxía, políticos e especuladores varios, os que queren decidir a partir de agora se uns campos podense arar, se uns árbores podense cortar ou se uns camiños se han de deixar a monte. Eles que non viviron día a día as durezas de ser un labrador, non sofriron dolores de espalda por levar feixes de leña e non rezaron pre que se salvaron a colleita despois dunha noite de frío e xeo. E falo dun novo significado para a palabra expropiar, porque xa non é aquela na que tasaban as túas terras e che daban un diñeiro por elas. Falo dun novo significado porque estes estudiosos pseudoecoloxistas poden decidir se unha mala herba que nace nun prado é de sumo interés ou non. Se se ten a mala sorte de que esa maleza é importantísima, pérdense todos os dereitos de uso dese campo. En outras palabras, expropiente o fruto do teu traballo, que sacou adiante a familias numerosas en tempos de penuria, e non te dan nada en troques, nin as gracias. O máis gracioso non é só ese descarado abuso, inda queda o mellor. Isos modernos dictadores pasarán a ter os mesmos dereitos hereditarios que os propios heredeiros universais. E quen fala de ecoloxía e de reserva da natureza? En moitas aldeas de Cervantes, ni tan só hai contenedores de lixo. Onde está o medio ambiente nese esquecemento? O que moitos si parecen haber esquecido é que Cervantes non está deserto, pese a quedar poucos e non axudar en nada a que os xóvenes volvan a poblar as aldeas fantasma. De que ecosistema estamos falando? Algúns da cidade falan de ir á aldea cun tono despectivo e burlón, como si dera vergoña. As aldeas, xunto cos seus maltratados habitantes, son as nosas raíces, a nosa historia, enciclopedias vivas da vida mesma, persoas e medios de subsistencia que están condenados a morrer polo afán de sobreprotexer algo que eles mesmos e os seus antepasados levan protexendo dende tempos inmemorables. Isos labradores galegos son os verdadeiros maestros dos que deberíamos aprender. Os meus avós enseñaronme a respetar a natureza, a cuidar unhas terras que nos dan de comer, a mimar uns animais
que nos alimentan e a protexer o que algún día eu deixarei aos meus propios netos. É a eles os que todos deberíamos escoitar. A natureza non se preserva estudiando en libros, impresos en follas procedentes da tala de árbores. A naturaleza cuidámola todos, pero naide sabe máis dela que os que conviven con ela a diario. Por que naide os escoita?